Convivindo con ratas dende hai meses, din que están os veciños e comerciantes da rúa Albariño de Cambados. Contan que son grandes como coellos e que campan as súas anchas pola zona. Operarios municipais comezaron a aplicar hoxe un novo tratamento para tentar eliminar a praga. Andan colocando cebos nos sumidoiros. Son para as ratas que proliferan nesta rúa de Cambados. Raticidad en toda la calle, de una punta y otra. Y durante el mes pondremos 4 o 5 veces para erradicarlos, si no, no hai forma. No barrio son escépticos porque din que a última intervención nin se notou. As ratas deixanse ver por aquí a diario, e máis os días que chove. Saen polas tapas dos sumidoiros, creen que atraídas polo cheiro dos colectores do lixo. Que, oye, hai restos de comidas e tal, e é unha pasada, porque aquí ao lado destes contenedores, isto está cheo todos os días. Os mesmos veciños ao mellor calle por fora ou así, os barrendeiros ao mellor non pasan a esa hora, e as ratas salen a comer. E comer deben de comer, porque din que son enormes. E aparte non teñen medo, porque vas andando, encóntralas e son ratas como mundos. Por aquí, velas andar por aí como se foran conexos. Andan pola rúa, pero tamén entran nos comercios. Eva pillou a última no escaparate. De pronto tes que cerrar a tienda, tes que chamar a alguén para que xa veña, porque a última era un bicho así, que se meteu nesa esquina de aí, e hubo que chamar a plagal, que che un cordio totalmente. Nos tempos en que vivimos, porque creo que estamos no siglo XXI, non? Así que teñen que andar á caza e captura dos roedores. A Enriqueta entraronlle 4 nun mes. Entran pola porta, salen do contenedor. A primeira que topamos entrou por aquí, agachouse aí detrás, a outra entrou por aquí, chamounos un veciño, tendes ali unha rata dentro. Imagínate que se me mete dentro dunha lavadora e xa levo a ti pa casa, a lavadora. Ten documento gráfico do trofeo, anda coa vasoira sempre á man e foi perfeccionando o sistema de caza. Escobazos e chamarnos uns entre outros para axudarnos. Un fuerte con cartóns, sempre temos que facer, bueno, é a segunda vez esa que fixemos un fuerte con cartóns porque se meten sempre por debaixo das caixas, para agacharse. Así que na veciñanza debecen porque desta vez funcionen as trampas. Van insistir co tratamento durante varias semanas e contan con que en cousa dun mes a poboación de ratas poida quedar controlada na zona.